Perfecto, pois, bueno, esta é unha empresa que se foi constituída por 4 socios no 1988, en xaneiro, concretamente, o sea que levamos 32 anos. Naceu como unha sociedade anónima laboral, dedicámonos a reformas de barcos pesqueros, sobre todo, e a construción de barcos hasta 24 metros. De hecho, temos en proyecto unha construcción agora de un cerquero de 24 metros que entregaremos no ano 2022. Bueno, as técnicas son unhas técnicas modernas, chapa naval, aluminio naval, e acero inoxidable, sobre todo agora para as terminacións e para evitar as oxidacións rápidas, e uns materiales bastante enriquecidos para que non oxiden. Bueno, as separacións son van desde unhas simples barandillas, sustituir unha chapa no costado dun barco, hasta fazer un alargamiento. Concretamente, este ano 2020, fixemos a últimos de ano, bueno, mellor a últimos no 2019, fixemos un alargamiento de un barco francés, 5,5 metros, aquí en Celeiro, e no Varadero, por un importe de 1 millón de euros, incluída a parte da habilitación, electricidade, carpintería e outras cousas. A electricidade, sobre todo. Si, mayoritariamente un 90% para a pesca. Bueno, temos 2 carpinteiros para acompañar a habilitación do que é, porque claro, un barco cando se alarga polo medio, pois, sobre todo na cuaderna maestra, hai que facer as neveras, facer os camarotes que van na cuberta superior, embonar os pasillos, tamén usamos con empresas exteriores poliéster e outros materiales que nosotros non facemos, claro.